o Hórreum. A intervención arqueolóxica realizada no ano 2020 en Ciadella permitiu identificar o edificio que tes diante de ti como un posible hórreum ou celeiro onde se almacenaban os cereais para a alimentación dos soldados. Situado entre os Principia e un dos barracóns da tropa, esta edificación presenta unha planta rectangular alongada e estreita de 30 metros de longo por 12 metros de ancho, semellante a moitos celeiros existentes noutros campamentos militares romanos. Os celeiros tiñan o solado de madeira colocado sobre unha serie de baseamentos de pedra para illar os cereais do chan. Neste caso, ao interior só se conservan unha serie de bases de granito acaroadas contra os muros leste e oeste que poderían funcionar como os baseamentos de piares de pedra que soportarían o piso de madeira do interior do hórreum onde se almacenaría o cereal. Na súa parte dianteira conta cunha serie de estancias compartimentadas que se consideran zonas de almacenaxe e de plataforma de acceso ao celeiro. A dificultade en identificar este edificio como un hórreum radica en que sufriu importantes transformacións e engadidos en épocas posteriores, a destacar sobre todo os muros dunha gran edificación de función sacrofuneraria de época alto medieval da que se destaca a súa cabeceira cuadrangular. Os cereais era un alimento fundamental dos soldados romanos, como demostra a localización, pegados ao lenzo interior da muralla no seu sector noroeste de dous fornos para cocción de pan, hoxe tapados por razóns de conservación.